Moi boas e benvido a esta túa canle a Lobeira Today. Xa tocaba actualizar a nosa listaxe non patrocinada aínda das 50 canles de YouTube en galego con máis suscripcións. Se non sabes de que che falo, podes premer nesta ligazón e coñecer máis sobre o proxecto e ver a anterior lista. Dicirche que nesta nova lista temos 17 novas entradas, polo cal saen da lista outras 17 canles. E a cifra de corte na que se sitúa a última canle, a número 50, a día 1 de outubro deste nefasto 2020, son 143 suscripcións. Nos vindeiros minutos contocho con máis detenimento, pero polo de pronto, comezamos. Lembra que para entrar nesta listaxe as canles deben cumplir estes requisitos: non pertencer a grupos musicais, partidos políticos, medios de comunicación, asociacións gubernamentais ou centros de ensinanza; ter polo menos un vídeo publicado con data posterior a un ano dende a data de publicación deste vídeo; e a máis importante, apostar claramente polo galego como motor comunicativo. Nun anaco imos coa lista, pero antes imos despedir ás canles que nos deixan: Memorias da Pontajra, Pita Lupita, Siradella Films, Youtubeira Maruxa Tomei, Fantasía coas Palabras, Cociñando Conciencia, Ocus Pocus, Dende Sabugueira para o Mundo, Susana Susue, Cousiñas de Consu, Luz de Tea, Galvanic Galician Memes, Cativos na Cociña, Anduriña TV, Antía Aval e Alberto Bo, Bibi Arou e Antía Calo. E agora sí, imos coa nova lista. 50. Desta volta, o Faroliño Vermello é unha nova exitosa canle chamada Laranxeta, que a pesares da posición que ocupa é a canle que máis medrou dende o comezo do verán, un 853%. 49. Fati segue a amosarnos as súas estampas da vida no rural en A Canle de Fati. 48. Antonio Cociña Galega é outra das novas entradas na listaxe e que promete moitas receitas de cociña tradicional. 47. Quereres entrevistas? Moradito, outra das novas entradas en lista, é unha das canles que volas ofrece. 46. E aquí temos a Pilar Ponte, a profa, impulsora do proxecto 21 días co galego e galardoada co Premio da Cultura Galega 2019. Profesora do IES Pobra do Caramiñal e futura participante nas Conversas da Lobeira. 45. Baixa ata este posto dende o 26, Félix Longueira Fafián, coas súas 177 suscripcións. 44. No 44 atopamos a Arón Vilariño, o futuro cineasta do YouTube. 43. Ata este posto baixa o Brandatube do noso queridísimo Pedro Brandariz, coas súas 187 suscripcións. 42. Os Tristes é outra das novas entradas, canle de humor musical da man dos actorazos Federico Pérez e Marcos Pereiro. 41. Atopámonos aquí a Arrabela, que vén de publicar un disco con temas completamente realizados por ela e segue a dar guerra coas súas 198 suscripcións tras crecer un 115% dende a anterior listaxe. E imos ver agora a primeira das canles que opta a meterse na próxima actualización da listaxe. E non é outra que Eva Patiño, a metade de Nin Arre Nin Xó, quen coas súas máis de 100 suscripcións anda ás portas de entrar na nova listaxe. 40. Outra nova canle, neste caso a Arca de Noé, que cerrou a primeira tempada das Conversas da Lobeira. 39. Ata aquí sube Toshio, que volta a medrar moito desta volta, pasa das 200 suscripcións. 38. Dende o 49 sube Turbegal Galicia, que en maio tiña 47 suscripcións e agora conta con 213. 37. Nin Arre Nin Xó baixa dende o 24 coas súas 215 suscripcións. 36. Baixa tamén Ben Feito, con 236 suscripcións
anteriormente estaba no posto 21. 35. Iván Iglesias, nova entrada en lista e canle do podcast de Parola, entre moitas outras cousas. 34. Núrias Pasandín baixa ata este posto con 246 suscripcións. 33. Adrián do Requenco é outra das novas canles, neste caso de humor. Nada durante a corentena e que promete moitas risas co seu humor enxeñoso. 32. Atopamos aquí a Seis de Amigos, que anteriormente estaba no posto 20. 31. Bacaloura Santuario Animal é outra das novas canles na nosa lingua. Entra directa ao 31 con 287 apoios e visualizando o traballo de acollida e coidado que realizan a múltiples e variadas especies animais. E coñezamos agora outra das posibles entradas en lista. O Grupo San Roquiño, un grupo de teatro veciñal, adícase a facer películas, obras de teatro grabadas e colgalas na súa canle de YouTube, así como tamén algunha que outra recuperación de memoria. Recomendable pasar por ali. Con 122 suscripcións, postúlase a entrar na listaxe. 30. Naturiza sube ata o 30. Crecendo por riba do 150 e con 292 suscripcións. 29. Outra das novas entradas en lista, con 293 suscripcións e un crecemento de máis do 140%, cousas rarismas. Alou miñas ouvidos daqueles que gustan deste peculiar estilo de vídeos ASMR na nosa lingua. 28. Outra das novas entradas é este showman youtubeiro chamado O Chuso de Catoira, con 305 suscripcións e medrando. 27. Outra das novas entradas é a canle Prado Rúa, este videoblog no que nos pon ao día das súas aventuras e desventuras, así como a de algo de cultura galega tamén. 26. Se queres aprender a deseñar unha tenda ou editar un sitio web usando WordPress e queres facelo en galego, Anxo Sánchez, nova entrada, promete moitos tutoriais. Con 309 suscripcións, entra no 26. 25. Outra das novas entradas en listaxe é a videobitácora do cineasta Antón Caeiro, que queda no posto 25 coas súas 327 suscripción. 24. Ato 24 baixa Chola e Lola, con 332 suscripcións. 23. Outra das novas entradas é a videobitácora do xornalista César Galdo, un todoterreo do audiovisual e o xornalístico que co seus 344 apoios nos descobre dende vídeos de hai décadas ata novas aplicacións informáticas para reparalos que se valen da intelixencia artificial. E é de San Sadurniño. Aí o deixo. 22. Xosé Iglesias segue a nos deleitar con cultura dende a Illa Lobeira. Medra ata os 354 apoios. 21. Baixa dúas posicións o Son das Ideas, que medra un 60% ata as 381 suscripcións. Outra das canles que optan a facerse un oco na vindeira lista é Radio Eladio. O proxecto de Eladio, un estudante de xornalismo apaixonado da música que entrevistou a persoeiros do eido cultural e musical galego. Estamos seguros que superará esa barreira de 10 suscripcións que lle separan e estará na seguinte lista. 20. Os Cosmicoides xa somos 385. O Jato Cósmico baixa 3 postos. 19. Atopamos outra das novas entradas, Dragon Ball en galego, que con 395 suscripcións deleítanos con anacos da mítica serie xaponesa dobrados á nosa lingua. 18. Ata o 18 baixa o noso queridísimo Pablo Meixe Cómico e a súa freguesía de 441 persoas. 17. Neumático é outra das novas canles que entran. Nela, Né Barros contanos con pelos e sinais todo sobre a literatura galega que entraba para a Sabau deste ano e posiblemente de vindeiros. Ollo. 16. Baixa dúas posicións Canal Artai, que medra ata as 532 suscripcións. 15. Peor, mellor e única canle do lugar da Lobeira en San Sadurniño.
Ya somos 652 personas aquí. Hay que medrar, hay que llegar a 1000. ¡Checar a 1000! 14. Un punto día con Luis Prego con 873 suscripciones. 13. No 13. E con 1100 apoyos, Eira continúa a mostrarnos a su andadura no bacharelato artístico e moitas máis cousas en Nubes Baixo Ti. 12. Vaya a cada as 1110 suscripcións e ven de abrir outra canle, en boca dela máis seria. Vaya a adestradora emocional e da risa, que cos seus 94 seareiros é firme opositora tamén a entrar na vindeira lista. 11. Achegámonos aos 10 primeiros e por aquí temos a Tradigaita, que ven de prometer ás 1200 persoas que a seguen novos contidos máis cedo que tarde. Entramos nos 10 primeiros, o que estaba a desagardar todas e todos. Pero antes, imos ver outra das canles que opta a entrar na vindeira listaxe. E trátase de Co Mundo a Voltas. Unha canle de viaxes realmente moi currada. Con dicirvos que agora andan a poñer vídeos dun viaxe en C15 polo norte de España. Aí queda a cousa. 10. Ata o 10 cae Isa. As súas 2010 suscripcións e a súa canle O Galego Mola. 9. No 9 atopamos ao youtubeiro feito mestre, ou era ao revés, Xacobo de Toro Cacharrón. 8. No 8 manténse o Laxón Mario, que gaña 510 suscripcións dende maio. 7. Tutoriais moi prácticos e demandados polo funcionariado da man de Pablo Rodríguez Vila, que ademais pasa das 841 suscripcións en xullo ás 2950 a primeiros de outubro, o cal o convirte na segunda canle que máis medra desta volta. 6. Nesta posición manténse o Aquele, que diz que deixa o YouTube, ou será clickbait? E antes de entrar nas 5 canles finais, vai unha mención especial, xa que me parece louvable citar tamén a canle das Tanxugueiras, que anque é dun grupo musical, dende que comezou o estado de alarma aló por marzo, Aida, Olaia e Sabela veñen facendo unha labor case que xornalística a base de entrevistas en directo por YouTube, Facebook e Instagram, simultaneamente. Primeiro cos Tanxugermus e últimamente coa súa serie de conversas culturais Mira unha cousiña, que é moi salientable. Medren as Tanxugueiras. Deixade nos comentarios deste vídeo se credes que as Tanxugueiras deberían estar nesta listaxe. E continuamos coas 5 canles máis seguidas por todos. 5. Atopámonos coa canle Pelis en Galego e as 3.330 persoas que a siguen. 4. No 4 temos a María Mera, que gaña 660 suscripcións e sitúase con 3.570 xa. 3. E chegamos ás 3 primeiras canles. Brais Doval, o que para nós televisión é o youtubeiro en galego con máis seguidores, con 7.230 suscripcións está no terceiro posto. 2. No segundo posto, e sendo a canle que máis medra no podium, con 31.500, Marcos e a súa exitosa canle de dobraxes humorísticos, Telejaita. 1. E de novo, liderando a listaxe, está a Panda do Páramo. Ben merecido teñen polos hitazos que sacaron durante esta corentena. Agardo non tardar tanto en facer a seguinte listaxe. Lembra que se só me ves aquí no YouTube, estaste perdendo un 75% de cousas, porque tamén estou en Facebook, en Instagram e en Twitter. Aparte dunha web que está nacendo, está vendo a luz, pero aínda non está rematada. Lembra que ti, e só ti, podes influir nas canles que están nesta lista promocionándoas e compartíndoas nas túas redes sociais, aquelas que che gusten, claro. Ou tamén, dándome a coñecer aquelas canles que crees que deben estar e non están aínda. Agardo che gustase esta clasificación. Cóidate moito, cuidado co bicho, e vémonos no seguinte vídeo. Apertas.